non te víamos moi convencido cada vez que viñas por aquí hoxe, motivos suficientes para falar con claridade, sobre todo super contento por ese gol e esa estrela goleadora na casa, non? Sí, a verdade é que estou moi contento polo gol, pero máis contento polo resultado. Necesitábamos gañar na casa, conseguímolo, non foi un xogo moi brilante, pero bueno, conseguimos gañar, que era o importante. E como ti dices, a experiencia pois dá todo, tanto aquí como no terreo de xogo, como en calquer lado, pois espero que pouco a pouco vaya mellorando en todos os aspectos. Notaste unha sensación de alivio cando viste que entraba a pelota? Sí, a verdade é que estaba buscando este gol, no meu xogo o único que facía era perxudicarme, saía con ansiedade ao terreo de xogo, e iso só iba na miña contra. Espero que agora, pois, con este gol e coa vitória do equipo, poida traballar máis tranquilo. O Luís da semana de adestramento é totalmente diferente ao do partido. Este gol, pois, bueno, dedico yo a toda a plantilla, que me está axudando moito. Danme confianza agora nestes intres que eran difíciles para mí. Nada, estou moi agradecido porque só me están axudando. Ademais, pensas que ten doble mérito, non? Polo tema de que tiveche poucos minutos, chegar casi, faltaban 10 minutos, e conseguir marcar ese 2-0. Bueno, doble mérito, non? O equipo, o Real Madrid Castilla estaba con un xogador menos, estaban intentando buscar o empate, deixaron espacios, puidámoslos aproveitar e marcar o segundo tanto. A partir de agora, entón, vamos a ver o verdadeiro Luís, o que realmente fixo motivos para estar neste primeiro equipo. Bueno, eu sempre intento facer o mellor posible. O que pasa é que ata o momento, pois, as circunstancias foron as que foron e non me saíron ben as cousas. Sí, espero que con este gol e a tranquilidade que nos dá esta vitória, que estamos agora terceiros, ainda que sexa significativo, pois dá confianza a todo o equipo para mellorar. Para quen era esa dedicatoria? Uf, moitas persoas. Para os meus pais que non están aquí, non puideron vir ao partido, sempre me ven, pero hoxe parece que non puideron estar, e dedico a eles, a miña moza, a toda a familia, a todos os amigos e a toda esa xente que me apoiou durante a lesión. Gracias. A vos.